Hoxe é a primeira xornada de traballo que levan a cabo as brigadas de eucaliptizadoras aquí en Froxán. As brigadas son grupos de persoas voluntarias que se anotan para vir facer traballos ao monte basicamente de dous tipos. Un é quitar especies invasoras e outro é plantar especies autóctonas. Unha iniciativa de voluntariado ambiental que pretende combatir a crecente presenza do eucalipto nos nosos montes. É unha presenza que ademais afecta non só a seguridade da veciñanza en aldeas como esta, senón tamén a propia biodiversidade, a calidade dos solos e é algo que preocupa en xeral a sociedade. E logo con ese componente tamén social festivo, pois ter unha comida, estar con xente pois, que non coñecemos e que tamén teñen unha mesma sensibilidade e intentar facer algo para que a situación mellore e cambie, non? Faite brigadista!